As autoescolas paralizadas pola falta de examinadores. As listas de espera alónganse, polo que hai xente agardando ata 3 meses para comezar as prácticas e ir a exame. Sacar o carné de conducir estase a converter nun imposible para o alumnado da comarca. As autoescolas veñen denunciar que sofren longas listas de espera en meses de baixa demanda pola falta de examinadores. Isto causa que os alumnos teñan que agardar entre 1 mes e medio e 3 meses para poder comezar as prácticas con vistas a poder examinarse. Unha situación bastante complicada, porque, bueno, a xente cando ven aquí ven para sacar o carné de conducir, entonces nos dedicámonos a preparar a esta xente e encontrámonos co problema de que se preparamos a alumnos non teñen a posibilidade de facer o examen. Entonces, nós o que estamos facendo é temos que traballar, oblíganos a traballar con moitos menos alumnos dos que poderíamos para que despois non teñamos, digamos, un colapso a hora de metelos a examen. Entonces, o que nos repercute é que temos unhas listas de espera para empezar a prácticas pois de casi 3 meses. Algo que lamenta está afectar a persoas que precisan obter o carné para traballar ou estudar, xa que esta situación prexudica non só o tipo B, senón tamén os permisos de camión, autobús ou moto. Ao final, o grupo de examinadores que hai dedícanse a examinar de todos os permisos. É un tema que xa levamos moitos anos sufrindo, pero últimamente a situación está empeorando moito. Algo que está a notar de forma máis notable nos últimos meses. Cos números que traballamos neste centro no mes de no mes de setiembre examináronse 40 personas, sí? No mes de noviembre, diciembre, enero, pois sobre unhas 10, 12 personas. O sea, un número moi reducido. E todo derivado da redución á metade dos profesionais examinadores, pasando de 6 a 3. O colectivo de autoescolas do Barbanza e de Santiago realizou xa reclamacións ao respecto. Pedindo que manden máis medios para Santiago de Compostela. É unha zona que abarca moita xente e o que non podemos ser é que non teñamos exámenes prácticamente. Nós o que pedimos desde as autoescolas non é unha regularidade ao largo do ano, que non haxa estas variacións tan grandes. Exigimos que se poda examinar a xente e simplemente poder cumplir co noso traballo. Pérez recorda que no 2017 e 2018 implantouse unha nova forma de traballo, sendo a DXT a que xestiona os exames por cupos en función do volume de aprobados que teña cada autoescola na parte teórica. O cupo pode ser de 10 personas, de 5, de 2... Entón, isto vai por ciclos. Lógicamente, eles vanse adaptando ao número de examinadores que teñen. Se están en funcionamiento en Santiago, que deberíamos de ter unha plantilla de 6 examinadores, a 12 exámenes por examinador, pois é un volumen máis grande. Ahora mesmo estamos traballando con 3 examinadores en Santiago. Entonces, eso reduce moitísimo o número de exámenes. Como consecuencia, as autoescolas teñen que mudar a súa forma de traballo para poder impartir as prácticas a alumnos que se terían que presentar a exame. Isto é insostenible. A maneira de traballar é moi mala, sí, porque repercútenos a todos, desde na maneira de que cando estás enseñando a xente, hasta estás pensando, vai a poder ir a examen, non vai a poder ir a examen. Entonces é insostenible a día de hoxe traballar desta maneira. No caso de que non se atendan as peticións das autoescolas, afirma que estudarán outras medidas para conseguir que se cubran as prazas e haxa os examinadores suficientes na zona de Santiago.